Esta é a nova imaxe que ofrece a zona do Ramal, en Vilagarcía. O que antes era unha esplanada transformouse agora nunha nova área verde de 4.300 metros cadrados, un espazo que reconecta a cidade co mar. Onde fai pouquiño aquí había, por un lado, estruturas deterioradas, zonas grises e sombrías, ahora temos unha zona verde, unha zona de estancia, unha nova zona de transición coa nosa praia que nunca debimos perder, dende logo. O novo espazo inclúe a famosa pradeira presidida por unha pequena lagoa con zonas de xardín, sombra e de estancia. Unha intervención que contou cun orzamento de máis de 1 millón de euros a través de fondos Next Generation correspondentes ao Plan de Sustentabilidade Turística en Destino. Esta parcela leva anos sendo propiedade do Concello gracias á obtención desos fondos PSTD, desos fondos europeos, e que non saíron, este 1.011.000 non saíron das arcas municipais, como decía, pois recuperamos unha parte moi importante da nosa fachada marítima, da nosa relación co mar. Tamén houve cambios, como sabedes, na nosa transición e unha mellora da seguridade viaria. Dende logo, eu creo que hoxe é un día para felicitarnos. Contrapón o alcalde este resultado co proxecto que hai uns anos tiña o Porto. Aquí había un proxecto fai uns anos de ocupar isto con edificacións. Neste caso, pois unha idea que tiña o Porto de Vilagarcía. Creo que houvese sido un erro, dende logo, e que o mar ten que ser, as zonas pegadas ao mar teñen que ser o máis naturais posibles e que guarden unha boa sintonía con unha das nosas xoias, que ser unha cidade costeira. O seguinte plan pro Concello pasaría pola desaparición das antigas naves do Ramal. Había un compromiso do Porto de Vilagarcía de que se o Concello de Vilagarcía reservaba, demolía as naves, pois que iba a haber unha apertura ao muelle do Ramal para disfrute da cidadanía, e teñen un borrador en riba da mesa na que o Concello de Vilagarcía se compromete a asumir a demolición. Esa sería a culminación de Alberto Varela do plan de posta a punto de toda esta zona do Ramal e da Praia da Concha, onde nos últimos exercicios se renovou o paseo marítimo e tamén a iluminación da zona e ademais se rexenerou o areal.